Ola a todos. Faltan só unhos días para a noite boa. E máis que nunca é momento de extremar as precaucións e limitar ao máximo os contactos se estamos pensando en pasar coa nosa familia estas datas tan especiales. A pandemia que veo a cambiar as nosas vidas obríganos a celebrar as festas dun xeito diferente e tamén a prepararnos dunha forma diferente. Todos temos ganas de estar cos amigos e de abrazar os nosos seres queridos, pero o que toca este ano é ser responsables e cumplir coas recomendacións que nos fai o Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde. De todos nos depende evitar ou, cando menos, disminuir unha terceira onda da pandemia. da nosa forma de actuar depende a saúde daqueles que máis queremos, ademais da nosa mesma. Non hai mellor regalo para este Nadal que ser responsables e salvar vidas. Agora que sabemos que as vacinas están a volta da esquina, non podemos votar pola borda todos os esforzos feitos durante todos estes meses. Despois de tanto nadar, non podemos afogar na orilla. Cuidémonos e cuidemos os que máis queremos. Actuemos con sentidiño. Bo Nadal, bo Nadal a todos.